A Xunta impulsa unha nova edición dos bonos Activa Comercio con 2,5 millóns de euros de fondos. O Goberno galego reforza tamén con 24 millóns os servizos digitais da Xustiza e anuncia un novo plan educativo de apoio á diversidade. Esta mañá desenvolveuse un novo Consello da Xunta no que se avanzaron en diversas áreas. O presidente do Goberno galego, Alfonso Rueda, anunciou que se impulsará unha nova edición dos bonos Activa Comercio. Querese consolidar así esta iniciativa como unha ferramenta de éxito para incentivar as vendas. Un ano máis acordamos activar unha nova edición do bono Activa Comercio. Cal é o obxectivo? Pois seguir mobilizando vendas no pequeno comercio en toda Galicia, establecentos de proximidade, e o obxectivo este ano activando 2,5 millóns de recursos públicos e activar cando menos 9 millóns en vendas. Dende o ano 2021, decía que cando se puso en marcha por primeira vez, 122 millóns de euros, 8,5 mobilizados en vendas, 8,5 obxectivo de este ano. Os descontos serán ata 30 euros por beneficiario e o mecanismo o mesmo que en ocasións previas, descargar o bono e despois ir obtendo descontos en función do gasto que se realice ata que o crédito quede esgotado. O Goberno autonómico deu luz verde ao Plan Senda 2028 dotado de 24,4 millóns de euros. A través desta ferramenta melloraranse os servizos digitais da Xustiza para avanzar cara a un sistema máis eficaz, personalizado e accesible. Vai haber moitas novedades, por exemplo, un modelo de atención remota que vai permitir facer moitos trámites por videoconferencia, moito máis que os que se poden facer a toda agora, un asistente virtual para resolver dúbidas dos justiciables agora de realizar xestións diante da Administración de Xustiza. Vaise dar a posibilidade de que as vítimas dun delito sexan atendidas por videoconferencia se viven lonxe das oficinas de atención á vítima que están nos xulgados. Vai haber un novo visor inteligente do expediente digital e melloras nos motores de búsqueda que utilizan os profesionais, abogados, procuradores, todo o persoal da Administración de Xustiza para consultar documentos nos expedientes judiciais electrónicos. O Consello aprobou tamén esta mañá o Plan para o impulso da atención á diversidade de Galicia. Aplicarase dende o curso 2026-2027 e terá un importe de 118 millóns de euros ata o 2030. A intención é contratar 200 novos especialistas de pedagogía terapéutica para o ensino secundario, 100 no vindeiro curso e 100 no seguinte, 50 profesionais para reforzar os servizos de orientación dos centros e, ademais, consolidar prazas de 150 profesores de pedagogía terapéutica, audición e linguaxe. Isto para a primaria. Creo que somos todos conscientes. Vivimos nunha sociedade cada vez máis diversa, onde nas aulas conviven estudiantes moi diferentes, con diferentes capacidades, ritmo de aprendizaxe, situacións persoais e necesidades educativas pois tremendamente diversas. E precisamente por esta enorme diversidade, o que queremos con este plan é garantir que cada alumno reciba a atención que necesita para poder desenvolver todo o seu potencial. É dicir, unha educación adaptada ás necesidades reais do alumnado e das súas familias é unha educación de futuro que axude a construir a Galicia calidade que todos queremos.